paisanos, Steven, por allí, por allí, por allí, por todos los lados, se faltábame pisar esta alfombra armeña. Pues llevo más de 5 años haciendo fotos desde todos los puntos de vista, menos desde este punto de vista. E hoxe, nestos minutos que van a continuación, vou a falar da mirada, da miña mirada. Vou a poñer de exemplo a miña mirada. Esta é unha mirada que ten xa 38 anos, e como todas as miradas e como todas as vidas, leva detrás unha historia. E esta é a miña historia. E todas as historias teñen un comezo. E para comezar, vou falar do meu primeiro recordo. Vos non sei que... Sabedes cal é o vosso primeiro recordo? Tedes esa imaxe na cabeza? Esos primeiros... Así como un algo vago que está na vosa mente, que é o primeiro que fixestes neste planeta, que está aí registrado? Pois é, o meu primeiro recordo é unha mudanza desde a estrada hasta Santiago de Compostela, baixando por unhas escaleiras, un neno de 3 anos, alegre, confiado e con destino a esta cidade máxica que é Santiago de Compostela. Unha cidade que me acolleu e da que me sinto moi orgulloso de ser cidadán. E aquí podedes ver unha estación, a estación do tren de Santiago, que está un pouco máis abaixo de aquí. Pois nesa estación, a escasos metros desa estación, crecín eu. E por esas vías que había ali ao fondo, chegaban os meus avós, cada verán procedentes da Rioxa. E por esos muros que rodean a estación, collía caracóis co meu avó, daba paseos e transmitíame a súa sabiduría. El foi unha figura fundamental na miña infancia e algo, as súas ensinanzas graváronse moi fondamente en min e transmitíronme, entre outras cousas, o amor pola música, o amor pola cultura e polas artes. E eso marcaríame fondamente posteriormente. Despois, outra cousa fundamental na miña vida son as visitas á casa da miña avoa, na aldea, na estrada, aquí cerquiña. Esas visitas, esos montes que vedes aí, ese o monte do Castro, ali, co meu primo, íbamos a facer cabañas e íbamos a buscar a Pía dos Mouros. A Pía dos Mouros, que ao final atopamos e fixemos unha excavación arqueolóxica con 10 anos en torno a ela, todas esas exploracións marcaron o meu amor pola terra, pola tradición, a tenrura da miña avoa, en definitiva, o cuidado pola natureza e a sostibilidade. E, bueno, eu pertenzo a unha xeración denominada Xeración X. Eu nací no ano 1979. E creíme, a miña infancia transcurriu nos anos 80. Non sei canta xente de aquí pertence a esa xeración. Se podes levantar a man, pois que... Bueno, veo xo que sodes bastantes. Pois eso, é unha xeración mal denominada, eu penso, xeración perdida. Por que o penso? Porque eu teño 38 anos e aproximadamente a metade da miña vida transcorreu nunha era eminentemente analóxica. E a outra mitade, a que estamos a chegar ata día de hoxe, estamos nunha época eminentemente digital. E non quero poñer esta imaxe a modo de nostalgia, para nada. Porque penso que o que hai que facer é aproveitar a nosa experiencia ao longo desa era analóxica e camiñar cara adiante. Foron pasando os anos, adolescencia, é sempre unha época convulsa para todo o mundo, e para mí supuxo esas primeiras exploracións ir un pouco máis aló. Cando iba un pouco máis aló, sentíame ben, sentíame pois con ganas de ir máis alá, de aprender, de descubrir, e algo que me empezou a fascinar fondamente, ata día de hoxe o fai, é a luz, esa luz que está ali ao fondo. Esa luz que me inspira cada día. E fun adquirindo coñecementos fotográficos e inspirándome
tamén nos grandes mestres da fotografía, como Cartier-Bresson, aí podes ver o seu instante decisivo. Ese instante decisivo, que o aquí e agora. Todos estamos aquí agora, é o único que temos. Eu estou aquí na alfombra vermella, que non é o meu elemento, pero hai que afrontalo, e non queda outra. Entón, nas miñas fotografías, como aproveito ese instante decisivo? Intento coidar o máximo a composición coa que fago esas tomas fotográficas. E á vez, transmitir emoción, transmitir vida, que teña vibración as cousas que capturo e co que disfruto capturando. E despois, posteriormente, chegou a miña época universitaria. Estudiei física na Universidade de Santiago de Compostela, ali vedes a Fonseca reflexionando duramente. En eses anos, profundicei no coñecemento da luz, aí vedes o espectro electromagnético, e o que nos vemos, o espectro visible, é unha moi pequena parte del. E foi o que máis me aportou, sinceramente, ese paso pola universidade, unha estrutura mental, e ademais, todo foi collendo sentido. Ata de agora, adquirín coñecementos artísticos, coñecementos científicos, e non están reñidos os uns cos outros. Son complementarios totalmente e axúdanos a ver a realidade. How do you look at anything totally? You say it's not possible, and when you say it is not possible, you have already blocked yourself from finding out. Please, these are all questions that are really have to be answered not by words, but by actual direct perception and discovery. Ele, Jiddu Krishnamurti, un filósofo hindú, e que nos di ali? Como vemos algo totalmente? Pois intentando velo máis alá dos preconceptos, máis alá da palabra. Pero que non volo conten, eh? Non quero que me creades a min, quero que o descubrades por vos mesmos. E aquí, falando desto, un día paseando, atopeime con estos cabalos. E simplemente, hubo un instante no que puiden conectar con ese ser. Non ten por que poñerse a palabra cabalo, é un ser. Co que conectei e co que vime reflexado nel, a súa mirada, e vin que a súa mirada era a miña mirada. En ese momento desapareceu o tempo. Era algo que non se pode explicar con palabras, evidentemente, pero é maravilloso. E algo que está moi de moda actualmente, que é o mindfulness, non? Pois precisamente eu trato de aplicalo cada día na miña profesión á hora de captar e conectarme co que estou fotografiando. Aquí podemos ver a un gato, o que chamo gato zen, que está bebendo nunha piscina. E que se fai visible aí? Faise visible as ondas. As ondas que nos rodean, que normalmente non vemos, e que tamén forman parte da luz. A luz ten unha dualidade onda-corpúsculo. E tamén están presentes, moi presentes as ondas. Ben, e chega un punto no que temos medos, que nos atenazan, pero que hai que tomar unha decisión. Eu estou aquí agora, non é o meu elemento, pero teño que falar ante vós. Entón, ante momentos como este, hai maestres que nos din cousas como esta. Está bien, lo intentaré. No, no lo intentes. Hazlo. No lo hagas, pero no lo intentes. E así fixen. Ata ese momento, eu son unha persoa introvertida, e ata ese momento, aínda o era moito máis. Pero chegou un punto que decidín sair, expresar, ir cara a luz. Entón, esta imaxe é o que representa. É unha imaxe tomada no mes de xaneiro, cun frío
parecido a la xeada do día de hoxe, pero que esos tonos cálidos transmíteme forza, transmíteme ilusión. Entón, comecei a expresar. Simplemente, eso, transmitir cara a fora o que tiña guardado e que me costaba moito expresar e que me costa a día de hoxe expresar. E ao longo destes anos de actividade profesional fun captando miles e miles de instantes decisivos como este que podedes ver aquí ou este outro que é similar ao do día de hoxe ou esta foto de familia e aparentemente non teñen nada en común ou sí. Eu penso que sí teñen cousas en común. Xente que está conectada co seu elemento, que vibra, que ten paixón polo que fai. Eu intento captalo nas miñas imaxes e disfruto facendo, para que quede aí para toda a eternidade. A maxa da fotografía. E para iso, coido que é necesario soñar, pero non soñar cos ollos pechados, senón soñar cos ollos ben abertos e conectados co que temos o noso redor, rompendo esa barreira invisible, porque todos somos todo, ao final. E para eso, hai que estar afincado, ter os pés na terra, cada un de nós, cada un de vós, onde estedes. A miña terra está en Santiago de Compostela, é a miña casa, esa é a silueta da miña cidade, e sempre, ademais de ter os pés na terra, compre mirar cara ao ceo. E ben, a vida é unha sinfonía e a sinfonía continúa. Pero de repente, os movimentos, surxe un novo movimento e aparecen cousas na vida como Rosalía, que é a miña filla, que ten case 3 anos de idade e que muda todo. Muda todo por qué? Por que o muda? Porque muda a miña mirada. En que sentido? En que axuda a quitar capas. Axuda a ver aínda máis esencialmente e darlle importancia realmente ás cousas que sí que o teñen. E aí tedes a Rosalía, unha nena inteligente, forte e valente, con case 3 anos de idade. E a continuación vamos a facer un exercicio de imaginación. Este retrato é un retrato dunha muller que se chama Esperanza, que é música. Pero vamos a imaginar que pasados os anos, Rosalía, desde o presente, construe a súa mirada, construe o seu futuro e convírtese, imaginemos, nesta muller. Que vedes nesta mirada? Eu vexo ilusión, intensidade, ganas e a vez poño aquí esta imaxe porque quero ir recapitulando todas as cousas que fun dicindo ao longo desta charla. E fun dicindo as miñas influencias básicas, que son o amor pola música que me nutre cada día, o amor, o respeto pola natureza, polo patrimonio, pola tradición, pola nosa historia, pola paisaxe. E agora plantexo vos esta pregunta. Credes que sodes únicos? Que a vosa mirada é única? Eu penso que sí. E lonxe de separarnos, esa singularidade, o que nos fai facernos partícipe de todo. Agora vou facer outra imaxe. Desde este punto privilexiado, e vou vos invitar a que miredes máis aló do evidente, pero que descubrades por vos mesmos, por vos mesmas. Nada máis, gracias e ultreia.